celebrábamos o da Renovación do Parece que o que foi o número 2 do PSOE en Galicia, que ademais foi conselleiro e formou o goberno co BNG, lle debeu parecer pouco o nacionalismo a galego porque agora quere apoiar de forma activa o independentismo catalán. Sinceramente creemos que ningún lucense votou a Ricardo Varela para que este cos seu voto facilitase que o partido de Artur Mas tibera grupo parlamentario propio no Senado, recibise, polo tanto, máis diñeiro a través das subvencións da Cámara Alta e puidera presentar máis iniciativas contra a Unidade de España que o mesmo que atentar contra o Estado das Autonomías. Dende o Partido Popular de Galicia, creemos que é unha mala noticia que o Partido Socialista estea disposto a isto, pero polo menos o que nos gustaría pedirlle é que non utilice a un senador galego, que non utilice a un representante dos galegos para unha maniobra eh, tan burda. Unha maniobra que demostra, dende o noso punto de vista, que o Partido Socialista está disposto a aceptar calquera cuestión con tal de conseguir a investidura como presidente do goberno do señor Pedro Sánchez está disposto a apoiarse en Podemos que xsise o direito de autodeterminación está disposto tamén a apoiarse nos partidos do independentismo catalán que desenvolven ao mesmo tempo unha folla de ruta para conseguir a secesión de Cataluña, unha folla de ruta para conseguir como din eles a desconexión de Cataluña de España, nos, desde logo, sinceramente, bueno, sentímonos moi defraudados polo Partido Socialista e sentímonos francamente entristecidos de que, ademais, se utilice a un representante dos galegos para levar adiante esta maniobra. O señor Sánchez demostra unha vez máis que está disposto a abdicar da defensa dos principios serais que, ata o momento, defendía o Partido Socialista, dándolle pulos, ademais, ao independentismo catalán con tal de conseguir máis posibilidades para ser presidente do goberno. Bueno, moi días a todos, moitas gracias pola vosa... Bueno, eu creo que o que ten demostrado o Partido Popular ao longo destes dez anos